Xa vin que traballaches moito. Te teña para pasar o inverno. O mellor quedou máis tempo. Hai unha persoa interesada pola casa. Quen, eu? Cambiaches de idea? Hai anos non dirías iso. Ángela preguntoume por ti. Despois de tanto tempo e de marchar así, non pensas chamar? Estou ben aquí, non necesito nada máis. A mamá encantáballe. Como? O debuxo. Sabes cantos anos tiñas cando fixeches? 7, 8. 6, tiñas 6 anos. Isto axudáballe a seguir. Preguntaba por min. Perdeu a xiña memoria. Canto tempo vas quedar? Non o sei. O necesario. Aquela noite non paraches de correr. Aquela noite cheguei ao meu límite. Non podía máis. A enfermidade de miña nai desfíxome. Pero a morte deume a última oportunidade.